Chamo-me Lucía Estévez e gañei o premio Mariluz Morales a videoensayo sobre audiovisual galego. O meu proxecto chamase Muller Personaxe, é unha investigación alrededor das actrices en producións galegas. Quisen traballar coa miña nai, que non traballou nunca de actriz, nin ten nada que ver co sector audiovisual, xustamente para coñecer ata que punto ela está influenciada por o que ve ou polo que escoita, e facer unha reflexión sobre as desigualdades que hai no sector, en ese sentido. Pareceme unha iniciativa moi interesante porque creo que é un espazo no que tes moita liberdade para investigar e para dar unha opinión persoal sobre diferentes temas que non somente te preocupan a ti, que poden preocupar a moita máis xente.